Bueno, Elaba, aquí no Zoco dos Artistas, non? Que trouxeches para esta exposición? Bueno, é un cuadro da serie Cisnes. Este chamase Abeduler 6. Bueno, está firmado, o que ten de especial é que está firmado en redondo, porque é unha obra que se pode pôr de calquer maneira, en calquer posición. Moi ben. Que ten distintas lecturas, dependendo da posición ou... No, bueno, é un pouco o que lle gusta a cada quen. Ou incluso cada día podelo pôr dunha maneira distinta. Moi ben, é un cadro xoguetón, non? Sí, sí. Bueno, por que decidiste escoller este? Bueno, porque deste tamaño era máis ou menos os que tiña este e outros dous, entonces, bueno, pois máis que nada por o tamaño, porque me gustaba esta obra e nada máis. Desgránanos un poquinho a obra, como fixeches, de que é... Bueno, a obra é, xa como che comentei, é da serie Cisnes. Sí. Entonces é unha serie que fixen de 20 e pico cuadros en que están firmados en redondo. E tamén están incluídos os abedules por o significado que ten os abedules. Que significado? Bueno, son uns árboles que son moi puros, con moi boa energía. Sí. E os cisnes, bueno, fan un homenaxe aos cisnes, que son un animal moi evolucionado dentro dos animales, son os que fan que axudan as persoas a ir dunha dimensión a outra. Ai, fíxate, que bonito. Sí, bueno, os cisnes a min gustame moito. Gustanche. Entonces, bueno, foi como un homenaxe aos cisnes esta serie. E non máis, o sea que... Moi ben. Bueno, pois moitísimas gracias. Enhoraboa, gran artista. Bueno, gracias a ti. Gracias.